Estamos ante o número 51 da revista, que según o presidente do Consello de Redacción non é o 51, sería o 51, sería o 52, pero como un número cero, pois sabede que temos 52 revistas escritas, que ten presentadas. A pasada foi un número especial porque era o número 50. Non teño especial. Entón, era unha revista de 40 follas no que había, pois, moitos máis colaboradores do que vai haber nesta, pero bueno, que o merecía a pena porque era o número 50 dunha revista e que eu recorde iso que nací neste pobo, e teño 74 anos, e vou para 75, que se é dicir, non recordo ninguna revista destas características e con esta duración. Non o recordo. Por lo tanto, temos en cuenta. Inda que sexa a nosa revista, temos que reconocerlle que temos méritos todos da bondo para estar orgullosos de presentar o número 51. Ben, como vedes, a portada recolle unha foto antiga de Outes, de Sete de Outes, e do protagonista das páxinas centrais da revista, que é José Manuel Mallanza, do que despois falarei. Ben, na primeira páxina da revista temos unha editorial que fala dos resultados electorais que se deron en Galicia. Malia os recortes en sanidade, en servizos sociais, en educación, de todo tipo, sobre todo na atención primaria, na área de saúde, pois o señor Núñez Feixóo gañou por maioría absoluta, sobrada, as eleccións neste país. E aquí falase tamén das estrategias do señor Feixóo para facerse aparecer como o líder supremo dun país que realmente non ten líder, porque non ten nada que presentar. Realmente é iso. Pero o que sabe é antepoñerse sempre, ir por diante de iniciativas que se van tomar. Por exemplo, o día anterior ao decreto de estado de alarma do presidente Pedro Sánchez, o señor Feijóo declara o estado de emergencia en Galicia, como se fora el que lle marcara as directrices o equipo sanitario que asesora nestes temas ao presidente Feijóo. E se me estou estendendo demasiado, porque bueno. Logo aparece o dicionario xeográfico do señor Xoán Mariño, o noso presidente. E vou destacar Albania, territorio limítrofe entre o Freixo e Valadares, en torno ao Monte Albán. Simpática. Hai outra Albania máis. Hai outra Albania máis, en Rates. Non, pero esta caína é porque foi a que máis me gustou. Ben, a de Rates sale para postos. Na página seguinte, fala da 10ª mundial, que como sabedes, houve que adiar por culpa do coronavirus ou da COVID. Pero que se celebrará lá polo mes de outubro, probablemente, se os rebrotes non lo permiten. Entonces, aí tendes unha relación dos temas que se van a tratar e despois, na mesma páxina, temos a San presentando o número 50 da revista, que, como xa dixen antes, pois tuvo máis colaboradores, tivo máis páxinas e, ademais, a portada foi diferente.
foi unha portada feita por Alfonso Costa para significar os 50 números da revista. E seguimos coa xurisdición de Muros, que esa vai na achega número 15, da que é autor Joan Francisco García Suárez. Aquí falamos dun listado de oficios da freguesía de San Lourenzo de Montesueiro, San Miguel de Valadares, Santa Leocadia, de Lintín, San Cristóbal de Corzón, Santa Cruz de Campolongo e San Xián de Taras. E aparece na página seguinte unha foto ilustrativa de antiguas ferramentas que se utilizaban na práctica. Logo, o que vos está falando, Mingucho Campos, fala do serradoiro de Boca do Río. E aparece a fotografía do serradoiro de Maio, porque a sociedade formada por Sabín e Alborés, pois Salvador, eran Ramón Sabín Nieto e Salvador Alborés Riobao, tiveron alugado o serradoiro de Maio durante 5 anos. E a partir de aí foi cando mercaron o serradoiro de Boca de Oroña, que tendes fotografado na página seguinte abaixo de todo. Isto, pois, está a actividade paralizada de todo tipo. Ali construíuse, traballouse a madeira en forma de tábuas, de terruñas pequenas para a conserva, para a froita, etc. Pero coa chegada de novos envasados e novas formas de envase, pois isto foi desaparecendo, pero seguiu continuando fabricando blocos de formigón para a construcción. Ben, hasta que lle chegou a xubilación ao primeiro, ao fillo máis velho, que é o que aparece aquí, a Paco Alborés, e o serradoiro pechou. Logo, Joan Mariño fálanos na seguinte página dos hórreos de campo. Como podedes observar nas fotografías, nas fotos que aparecen na revista, algúns están ben conservados, que son os menos, creo eu, e outros están deteriorados e algúns están en ruínas. É unha pena, pero unha gran mágoa que nesta terra deixemos morrer a cultura popular que tanto nos caracterizou. Moinhos, hórreos, etc. Ben, por non falar de cruceiros que están descabezados, como cando vamos facer a fotografía a cando a Boca de Oroña, paramos diante del, e San Mariño foi a preguntarlle a dona da casa que estaba ao lado por que aquel cruceiro non tiña a parte da rede. Parece ser que foi un accidente de coche, non sei. Temporal. Un temporal. Un temporal, sí. Un temporal. Logo, a afectación da pandemia que é o autor José María Dios. Bueno, eu teño sinalado aquí dúas cousas. A primeira cousa é que o total de positivos da COVID-19 en Outes foron 15. O total de positivos. É un falecido, unha muller. É dicir, que se comparamos os números de afectados, 238.554, que significa un 0,48 da poboación española, pois resulta que Outes estaría na media, na metade desa porcentaxe. Ben,
non ten desperdicio o artigo que nos presenta o amigo Dios, porque ademais entre outras cousas pon fino a Feijóo pola súa política sanitaria. E agora aparecen as páxinas centrais do personaxe que eu supostamente tiña que entrevistar. E cheguei a Santiago con un blog debaixo do brazo, despois de contactar con ele primeiro por WhatsApp e despois por teléfono. Concertamos unha cita nunha cafetería da Rúa do Orre, frente ao pasar o Parlamento a cierre. Ali nos vimos e ali nos coñecemos despois de 60 anos ou máis, sin ter unha conversa e sin ter un encontro. Pero tan pronto o vin e tan pronto me veo a mí, recoñecemos. Bueno, isto ten unha explicación. Os dous coincidimos nos mesmos centros de ensino, na Escola de Peneiras, aquí no Cotro, en Santo Ourente, e no Seminario de Belvís, onde ele ingresou aos 9 anos e foi un membro da primeira fornada que inaugurou o Seminario de Belvís. Eu ingresei na segunda xornada, aos 10 anos, ingresei. Eu creo que foi ali onde nos coñecemos, non na Escola de Peneiras en Santo Ourente. Bueno, digamos que aquilo foi un torbellino. Eu non tive en ocasión de facerlle pregunta a ningún, porque creo que lle fixe un. E foi que despois das actividades que el me describe aquí, da súa proxección na carreira e ascensos na carreira profesional, pois preguntei, e ti como compasinaches todo isto? Como foches capaz de compasinar, porque hasta chegou a ser presidente do Compostela? E dixo, pero como fixeches? E dixo, mira, o tempo é longo se se sabe aproveitar. E dixo, bueno, pois entón eu non sei aproveitar. Porque a mí non... Bueno, notei que tiña presa, porque miraba continuamente o reloj, supoño que tería outra actividade que facer por aí, porque ele sigue sendo, me parece que vice-rector da universidade. O sea, que debe de ser un profesor semi-en-activo, ou un catedrático semi-emérito. Bueno, pois, como lle chamo? Tampouco ten desperdicio, porque ten recoñecementos innumerables que eu non puse todos aquí, porque non cabían, que é porque a miña cabeza tampouco ten a rapidez para escribir, ou a miña man para escribir todo o canto mismo. Bueno, e logo temos nas páxinas seguintes un escrito que se titula Desterrar tocas sobre a emigración escoitando aos propios emigrados. E aquí falan dúas emigradas peregrinas, unha e outra non me acordo como se chamaba, pero bueno, está aí. E falase dun personaxe coñecido de outros que foi Constantino Martínez Romero, coñecido popularmente como Marelo. Como? O Marelo, que era natural da aldea de Fonterros, da parroquia de Antic, Santa María, que emigrou a Venezuela. Primeiro traballou no serradoiro precisamente de meu avó. Cando decidiu marchar e emigrar a Venezuela, pois pediulle prestados cartos ao tío meu, e a primeira vez que voltou devolveu. Fixo unha fortuna en Venezuela, medrou moitísimo económicamente, tuvo visión empresarial,
e foi o que construiu o Hotel Araguanei de Santiago e ademais ten un chalé que dá a, como lle chama, a estrada que vai hacia o Este traballara co sobre de Crisanto con el tamén, tamén sale ali. Ben, continuando. Logo, unha página de ou desastre, confundisas, porque vin as fotografías e as fotografías son desastres, pero hai un artigo anterior de Luz Cufos que fala de bueno, eu aquí destacaría algo que é a produción de carne de tenreira que foi recoñecida e obtivo un premio, creo que a nivel estatal, pola súa cualidade e polo tratamento que se lle dan aos animais para que consigan esta carne. Eles son dous irmáns de Oroña, descoñezo como se chaman, pero a Luz Cufos non teño que dicirlle que si llas faltaron o que pedían, porque eu fui a Oroña hai pouco tempo e estaban traballando niso, concretamente chegaba hasta onde teñen a granxa e todo iso, e van a ir aldear, según me explicaron os socios. Bueno, unha galega en Erasmus, páxina seguinte, fala da adaptación que ten que sufrir unha, vamos a chamar, emigrante que se vai a Irlanda e que despois retorna á súa terra e, claro, ten que retomar as antigas amizades, buscar novas, compaxinar os costumes que tiña Irlanda cos costumes propios o uso nesta terra e todo iso que iredes lendo vos. Logo veñen a páxina de relatos. Quen non foi vivo refírese a ese santo que está lá en Teixido, a San Andrés de Teixido. Quen non foi de vivo vai de morto. Ben, logo hai outros dous artigos, un que son colaboradores habituais da revista, Eloi Herbella e Manuel Monteosa. O neno da rúa, Manuel Monteosa. Foto antiga de Outes, foto antiga, e a continuación os libros recomendados tanto por Lidia como por Jorge. Invisibles, libres de guión. No, por Jorge non puxou. Pasamos a página seguinte. E aquí aparece baixo o título de Fútbol de Cores das Praias do Alén, aparece un encontro, os avatares dun encontro entre o Lira e o Outes, que daquela vestía de vermello. Todos estes que aparecen no equipo de Outes son máis ou menos da miña idade, por lo tanto teñen ano arriba, ano abaixo, os mesmos anos que eu. Constame que a Xosé Garros, pois que é o autor do artigo, conseguir a fotografía do Outes costoulle traballo. Pero a base de tesón e esforzo, pois conseguiu. E aquí aparece refletida. Eu tiña, que che mandara un correo electrónico, tiña unha foto deste equipo e deste partido, pero tiña en blanco. Ben, ia quitar a dun libro
que se fixera do Muros a Esteirar, me parece que era, en Esteiro. E por último, como non podía ser menos, o home que máis sabe de Añón volvenos a deleitar co mismo Añón, o noso Añón, que é Ramón Blanco. E daqui non vou dicir nada máis, porque eu creo que se me estendín demasiado na presentación da revista. Que disfrutedes dos pinchos e sorte para todos.